José Enrique Abuingei, veciño de Taragoña de 41 anos, era detido esta mañá xunto coa súa muller na vivenda en que residen no lugar do Outeiro. O home máis coñecido polo alcume de El Chicle figuraba entre os principais sospeitosos da desaparición de Diana Quer e mesmo se lle chegou a tomar declaración nos días posteriores ao suceso, sen que chegase a ser detido pola falta de indicios. Agora a denuncia presentada este martes en Boiro por unha moza a que presuntamente tratou de agredir permitiu chegar ata el. Nesta ocasión, a rapaza declarou que o home a intimidou cun coitelo para roubarlle o móvil e tentou introducila no maleteiro do coche, ata que finalmente conseguiu zafarse. Sen embargo, os detalles proporcionados pola denunciante, tanto na descripción física como sobre o vehículo, levaron os axentes ata o agora detido. Malia que o detido conta con antecedentes policiais e na zona eran coñecedores da súa actividade delictiva, os veciños amosáronse moi sorprendidos por esta detención e sobre todo pola súa presunta relación co caso Diana Quer. É que me acaban de decir que os están levando porque está relacionado ca Diana Quer. Nunca oín nada deso. Para min está sendo unha sorpresa impresionante, porque que eu podo che dicir que en esa casa non vive nadie, porque nin se ven nin entrar nin salir, pero que se comentou que houve unha época atrás que se comentou que ele estaba na cárcel, non sei se estuvo, se non, se foi verdad. Si que estuviera sendo ese preso que cogieron con droga, queimaron un coche aí, sería por asustos de contas, digo eu, aí diante da porta. Sí, parece que traballaban nunha fábrica na Puebla ou así. Cando cheguei, serían as 9:30, 10, empezaron a chegar, aparcamos aí a coche, empezaron a chegar coches de policía pero vestidos todos de paisano. E xa foron para esa casa. Había 4 ou 5 gitanos con eles e eles dicían que eles que non sabían nada. E despois non sei nada máis, empezou a haber moito movimento por aquí e non sei nada máis. Tras o rexistro realizado na vivenda, os detidos foron trasladados ao cuartel da Garda Civil en Padrón e posteriormente á Comandancia da Coruña, onde permanecen custodiados.